de experimento chamado o ovo saltarín. Para este experimento precisamos un ovo e vinagre. A casca do ovo está composta por carbonato cálcico e o vinagre por ácido acético. Cando a casca do ovo entra en contacto co vinagre, produce unha reacción química que dá como resultado acetato de calcio, auga e dióxido de carbono, que son estas burbuxas que aparecen por aquí. Pouco vemos como a casca do ovo disólvese e desaparece. Pero non só a casca do ovo cambia, tamén a clara, que se ve afectada polo medio ácido. As proteínas da clara desnaturalízanse, é dicir, cambian a súa forma natural e isto fai que a clara perda a fluidez e se volva máis gelatinosa, dándolle ao ovo esta textura elástica e flexible que chamamos ovo saltarín. Así, tras 24 horas no vinagre, o ovo queda sen casca e pode apertarse ligeiramente, deformarse e incluso rebota un pouco se deixamos caer con cuidado.